Benvidos, benvidas a outra conversa máis de Orgullo Galego. Bueno, unha conversa que contaba con facer no mes de agosto, pero ao final, bueno, que xa vos dicía antes que íbamos a estar parados ata outubro, porque ao final pois decidimos retomar estas conversas antes, saudar tamén pa xente que nos está a ver, a escoitar fora do directo. E como sabedes, hoxe temos unha conversa semellante á que tivemos no mes de xullo. Neste caso, muda a localización e muda o festival, é o Rock in Rian, que vai ser xa esta fin de semana. Tedes tamén, bueno, comentarémoslo durante a conversa, pero por si alguén non pode estar en toda a conversa, nas súas redes sociais e nas nosas, toda a información do festival. E vamos a coñecer un poquiño máis este proxecto da man de Bernal Muíños e Sara García. Dicir tamén que eso, esta conversa a partir de mañá quedará subida en YouTube, iVoox e Spotify, igual que as outras, máis de 115 conversas xa. E nada máis, vamos a darlle paso e vamos a comezar esta conversa. Vamos a ver. Moi boas. Hola. Hola, Borxa, que tal? Que tal, que tal? Sí. Sí. Vos escoitádesme ben, a min tamén. Todo perfectamente. Bueno, pois darvos en primeiro lugar a benvida ás conversas Orgullo Galego. Bueno, imagino que xa estades aí cos ultimando todo, non? Madriña. Un pouco, sí. Semaniña hoxe, bueno, hoxe os últimos días é verdade que foron aí intensos, pero ben, ben. Sí, a ver, Eu que agora xa ata o domingo imagino que non parar, non? No, Sí. claro, bueno, a partir de que empecen a chegar o material, as bandas e tal, isto xa non... Bueno, eu estou deseando que sea o venres. Polo menos venres Sí, xa sí. estar aí activos. Sí. E non estar esperando. Claro. Os nervios previos son peores que o mismo día. Sí. Pois nada, hoxe vamos falar un poquiño pois eso, sobre a programación, non, deste Rock in Rian, pero tamén un pouco sobre o que é o Rock in Rian, o que levades feito ao longo destes anos, un pouco, pois eso, todas as actividades que vai haber, que van máis alá, non, dos concertos de música, un poquiño, pois eso, como adquirir as entradas, etcétera. Entón, eu sí que me gustaría comezar, pois, para a xente que está tanto no directo como nos está a escoitar xa fora do directo, non? Un poquiño, pois, que é o Rock in Rian? Bueno, o Rock in Rian basicamente é un festival como un dos moitos que hai por Galicia, asociativo, sen ánimo de lucro, feito dende a base por mocidade rianxeira que lle apetecía dar unha alternativa de ocio á vila de Rianxo e aos arredores do Barbanza. E basicamente é iso, é xente de aquí traendo música diferente e traendo música galega a outra xente de aquí, non ten moito máis aquel. Sí, a ver, eu creo que orixinouse un pouco por como somos un pouco en Rianxo, que nos gusta moito a festa como sea. Entón, buscando alternativas pa todo, pois eu creo que surxiu esto, saleu como moi boa idea, saleu ao mellor de uns amigos, uns cuantos amigos que dixeron veña, vamos facer algo para nós, máis ben. E ao final, pois, Pois a ver, saíuse das estuvo aí, mans. sí. <laughs> Va ben. Porque Entón levades bastante, 13 edicións, 14, non? Máis, esta é máis. a número 16. Sí. Que pasa? 16. Bueno. Que o Rock in Rian o Rock in Rian existía antes. O Rock in Rian naceu, non sei en que ano exactamente, pero naceu dentro das festas da Guadalupe, que son como Claro. a semana grande de aquí de Rianxo. Son 8 días Sí. de festa. E como era moito de verbena, que a nós tamén nos gusta, pero está ben un pouco de todo, como era moito verbena, decidiron facer un día no que houbese unha alternativa de rock para escoitar. Sí. Chamáronlle Rianxo Rock e isto leva desde os 90 xa. Que pasa? Que por alá creo que é 2008, se non me equivoco, 2008 decidiron cambiarlle o nome a Rock in Rio, non sei ben por qué, porque aquí leva moita xente antes que a nós, e dende aquela sí que se comezou un pouco a oficializar máis, a chegar a máis xente, a traer bandas un pouco de máis de caché, tamén había máis apoios e máis seguimento por parte do público, entón sí que, bueno, foi camiño ascendente hasta un pouco chegar a donde estamos agora. Claro, para nós xa era habitual que dentro das festas da Guadalupe de aquí, ese día era para o rock, sobre todo a xente da nosa edad, os máis mozos. Eu non me recordo un ano de Guadalupe sin que houbera eso, xa. Entón, Claro. pois sí que xa leva moito, sobre todo nos da nosa edad, de recordalos sempre, sempre nas festas. Entón, Sí. pois sí, gran historia. E coa xente que leva aí, bueno, dende o comezo, non sei se eso tedes máis ou menos unha idea de un pouco como mudou, non, ao longo dos anos, si efectivamente ese camiño non foi ascendente, mudou un pouco, Sí, pois sí, eso, no, o tipo de público, etcétera. Sí, ao principio, bueno, é o que comentaba ela, eran ao final eran un grupo era mocidade de aquí que non lle apetecía ao mellor estar tanto no campo da festa vendo a orquesta como tal, e montaron aí un alternativo de andar por casa e tocaban bandas locais. Sí. Nos comezos eran prácticamente só bandas locais ou ao mellor algunha de Boiro, de Padrón, de Ribeira, pero iso xusto. E sobre todo eran bandas que tamén as conformaban xente que estaba na organización, que era Sí, tamén. Montábanse entre eles unha banda e, bueno, pois hoxe tocamos e chamo aos meus colegas que veñan a tocar tamén. Claro. E co paso do tempo, pois, bueno, este ano chamamos a este e eu teño un contacto dun que coñecín alá e ao final acaba vendo, pois, Dios que te criou e despois aparece, espera que ao mellor e aparece Boicot no Rock in Ria. E pouco a pouco se foi levando, hubo algunhas edicións antes do parón da pandemia, que a pandemia sentou mal en xeral para todo o mundo, Claro. que foron bastante masivas, sempre de balde, este Sí. é o segundo ano que non é de balde, o primeiro foi 2021, 2021, sí, 2021, que non se fixo de balde por temas de controlar aforo, máis que nada. Sí. E este ano decidimos romper a baralla un pouco e facer unha cousa que siga tendo a esencia do Rock in Rio e que sexa dende a base, pero un pouco máis grande, un pouquiño máis. E un pouco como vedes, non, a recepción de o que xa, pois eso, de cobrar entrada, non? Porque moitas veces, claro, a xente, pois, sobre todo o que primeiro é de balde, logo si ten que pagar algo, moitas veces, pois, cústalle velo, non? Aínda que é algo que é lóxico e necesario, máis para proxectos que están construídos dende abaixo, non? É Sí. algo normal, porque ao final estás pagando por, claro, os grupos cobran, todo, o sea, é moitísimo que hai que manter, non? Entón, un pouco como vedes, o sea, como vedes que sentou ese cambio, non? Tamén, quero dicir, si como dicilo? Bueno, eso sí, como sentou ese cambio, non? E logo que por outra parte, quero dicir, falaremos logo diso, pero son, e máis se o comparamos con outros festivais, non son unhas entradas moi moi asequibles. Sí, a ver, non sei se A queres ver, comentar ti, pero eu creo que hubo un pouco de todo. Por exemplo, tendo en conta que xa cobramos antes, por exemplo, cando foi un pouco a pandemia, aí eu notei como que non hubo tanta importancia de temos que pagar entrada, tamén obviamente porque non había moito máis eventos, entón era, Claro. hai algo a donde ir? Pois bueno, pago, tal. Ahora sí que o notamos un pouco, porque decían, ah, non estábamos acostumbrados, era sempre gratuito. Xa. Pero non todo o mundo, eh? hai xente que, moita xente que o entendía, e tamén que empezamos con precios moi, moi asequibles xa tamén, por exemplo, pensando na xente que sempre veu ao festival, que é de todos os anos, para que Claro. non notaran moito esa entrada, por exemplo, que estaban a Sí. 6 euros máximo ao Sí. principio, pois para esa xente que foi fiel, vamos, que non o notaran. Sí, basicamente, a ver, nós sí que hubo, non é incomprensión, pero sí dúbidas ou algún ei, que está Sí. pasando aquí? O festival que noso de toda a vida de repente cobran. Pero bueno, no, co paso do tempo, conforme fomos desvelando pois todo o que se ia montar, todas as bandas que ian aparecer, pois a xente xa Claro. empezou a entender, espera, que isto é o Rock in Rio, pero sí que están traendo pois 2 días máis de festival, moitísimas Claro. máis bandas, é outro animal Sí. xa, este bicho é diferente, non é e ao Sí, final sí, a xente sí. comprende tamén que a cultura está ben que sexa gratuita, pero hai momentos nos que a cultura tamén Claro. hai que pagala, como Claro. se fai para ir ao Claro. Son do Camiño, pois Claro. Ao Eu creo igual que é que pa entendible tamén, basicamente porque eles estaban acostumbrados, como falamos antes, de que era un festi moi da xente do pueblo pa Sí. eles. Claro. Entonces eles víano de outra maneira moito máis pois coñeira, a verdad. Sí, sí, Claro, sí, sí. Entón, meterse nun festi máis así, claro que ao principio entendo que dixeran, ei, isto non é de sempre. Pero bueno, Claro, Co paso, agora no momento no que estea Agora o recinto montado e se vexa todo o que Claro. vai haber aí, a xente vai Concerto, aparte que claro, son moito máis que concertos, son actividades culturais, hai, bueno, hai moito traballo detrás e bueno, é lóxico, non? Igual que moitas veces, pois, si ven un artista de fora pagamos 100 euros, 150, 200, non? Pois Supoño que pagar agora eso, 18, 50, 19 por un día ou o que sexa, bueno, é algo asequible que ademais que estás contribuindo con algo que se construe aquí mesmo, non? Sí, E dende claro. abaixo. Sí. A ver, nós e varios máis da asociación, non podemos estar todos aquí, oxalá, pero nós basicamente fixemos un festival e pensamos en que nos gustaría a nós tamén como consumidores de festivais. Claro. Pois a min cóstame ao mellor que me cobren 70 euros por unha entrada, pero Claro. é o que comentaba ela, as primeiras entradas estaban a 5 euros máis gastos de xestión, Sí. e a partir de aí foi subindo 15, 20, 25, ao final eso non che costa nada por o que van ser 3 días de festival. A min Sí, sí. esos Claro, son prezos que eu, cando comecei a ir a festivais, había, e agora cada vez quedan menos. Sí. Claro, sí, totalmente. E un pouco tamén, como vos organizades, quero dicir, a nivel interno, como é a organización do Rock in Rio, non? Caótica. Como unha das bandas do cartel, caótica. Iba a decir eu, si eso vai con segundas. No, que va, caótica porque ao final aquí é o que che comentaba, é feito por xente que ten outros traballos, aquí ninguén cobra, aquí a xente traballa no seu tempo libre, entón hai quen ten máis tempo, hai quen ten menos tempo e hai que aportar o noso gran de area no momento no que poidamos. E nada, temos... E tamén que cada persona vale pa unha cousa, a verdad? Sí. Eso sí que tiramos moito de, vale, pois eu só levo a ser isto, ou eu con o ordenador pásame ben. Sí, pois sí. bueno, pois ti pa eso. Sí que estamos organizados, pois, por exemplo, ela leva máis tema redes sociais, temos outra xente que a parte técnica leva mellor, alguén Sí. que tamén tema de tesouriría o leva guai, eu métome máis en tema musical, e vamos organizando como podemos, pero todo é en tempos libres que a xente teña fora do seu traballo, Claro. fora do seu, Claro. seu ir ao gimnasio, ir a ensaiar e non sei que, entón... A ver, as reunións son un pouco... Mira, eu sei isto, por exemplo, Bernal que leva todos os músicos e todo, din, esto pode tirar. Eu polo menos digo, mira, se o dis ti que eres o que máis está enterado deso, eu obviamente vou confiar no que di esa xente, como outros noutros ámbitos, por exemplo, sabes? Entón eu, Pero si bueno. non sei, obviamente vou opinar, pero Claro. voume fiar deles. Ao final é como si colleres o teu grupo de colegas e montaras un... Claro, que as nosas reunións ao mellor... A reunión si duran 4 horas non é porque se estea falando de cousas tal 4 horas, é porque a xente empeza aí a darlle a labia e non hai quen pare. Sí, pero... Claro. Claro, e un pouco tamén, algo que lle preguntaba, non, a xente do Armadiña, porque o Armadiña tamén ten un impacto moi forte alí en Combarro, non, en Poio, e un pouco eso, como é a recepción do proxecto pois en Rianxo, non? Pois durante este ano sí que nos damos de conta de que temos que prácticamente recomezar outra vez, porque o festival sempre había xente que hasta pensaba que era organizado polas festas de Guadalupe, que nunca foi, bueno, nunca foi nos últimos moitos anos, pero no seu momento sí que o era, deixou de selo, pero estaba dentro das festas, e agora nin está organizado nin está nas festas, e hai xente que pensa que nós somos os que cobramos a cuota da festa, que nós temos Sí. a... Entón, sí que este ano nos temos que un pouco sacudir esa conexión, non Posicionarnos noutra parte. Dar a entender que somos outro evento diferente e nese punto sí que queremos que un pouco pase o festival para recoller os froitos de, vale, Rock in Rian é outra cousa, aporta isto para a vila, fan isto para a vida cultural de Rianxo, fan isto para a vida económica de Rianxo, que tamén agardamos que teña o seu impacto para ben nese aspecto. Sí. E bueno, se ben que este ano xa fixemos varias actividades que creo que tiveron un impacto forte e que tamén deron para entender á xente na dirección un pouco que estábamos tomando, que era diferente a simplemente montar un festival un día. Claro, a ver, nós que xa queríamos que abarcara todo Rianxo e un pouco a toda a xente de Rianxo, no? Porque entendemos tamén que hai xente, por exemplo, que non lle gusta esa música ou tamén intentamos buscar un pouco para todos e tamén o proxecto que tiñamos dos embaixadores cos rapaces, cos colexios de aquí de Rianxo, pois eu creo que iso sí que foi moi boa idea para a hora de que eses nenos coñezan outra música e outros ámbitos e para que tamén nos vexan de outra forma, como que intentamos buscar un pouco a cultura en todos os sentidos en Rianxo, non solo un festival, conciertos e punto. Claro. E ademais, bueno, no tocante os grupos en música, tamén outro xeito de achegar outros estilos que igual non son tan mainstream, non? Tamén a xente da vila e de estilos moi diversos, non? Porque eso vemos no cartel, non? Sés a Caótico, pois son estilos moi distintos, seguramente para públicos moi diversos, non? Claro. Sí, claro, a ver, ao final nós, bueno, é un pouco o que dicía, cando se buscou o cartaz, sí que se buscou variedade, a min gusta ir a festivais que haxa variedade, pois pasa no Armadiña, pasa no Tres Reis, pasa no Millo Verde, pasa en cantidad de festivais. Entón, a mí sí que me gustaba, e a todos en xeral, nos gustaba a idea de que houbese variedade. Pero é que aparte, a nós o que máis nos tira é facer un festival que sexa maioritariamente galego. A realidade é que si te pos a buscar bandas en galego que poñer no festival, non vas ter problemas para atopar, Xa. pero cada unha Claro, toca o que toca. Entón hai eso, dende Sés hasta Dios que te criu, pasando por La Matumbá, con Mondra polo medio, e cantidad de bandas, estas son as que algunhas das que trouxemos, pero cantidad de bandas que nos deixamos no tinteiro, que están traendo propostas totalmente innovadoras, ou máis á antigua usanza, ou un xénero ou outro entón é un pouco reflexar que o noso sentir como xente consumidora de festivais e xente consumidora de cultura e música, que é diversa e que hai que celebrar tamén esa diversidade. E facémolo non só a nivel estilístico, porque tamén, así como o non sei canto, pero das agrupacións que están a nivel musical hai creo que son 25, hai 25 ou 26, e desas 22 son galegas e en galego. Tamén temos bandas de fora, de Galiza, que tocan nas súas linguas por exemplo, Claro, Escavideán son de Iruña e cantan en euskera, Claro. Auxili son do País Valenciá e cantan en valenciá, e Alameda do Sol son de Madrid e cantan en español. Entón tamén queremos eso, reflexar un pouco a diversidade que hai na península. Claro, é que aí vemos no cartel, non, que hai grupos de fora, pero quero dicir, é un festival que destaca, non, a súa columna vertebral é apostar pola lingua e a cultura Sí, do pero país. porque eso non podemos andar con logo que sería de Castelao si despois o 90% do grupo son de fora, porque Claro, e xa claro. E este é un sentir que ten toda a asociación, Sí, este é claro, un Rianxo Sí. somos orgullosos pa ben e pa mal, e orgullosos de Rianxo, orgullosos da nosa lingua e orgullosos tamén das bandas e do traballo que fan aquí. Claro. E pa que ir pescar afora? Está moi ben traer bandas de fora e queremos que veñan Sí, home, e sí. pretendemos que en anos vindeiros seguir traendo mostras de bandas de fora, de linguas Claro. de outras partes da península, pero aquí a columna vertebral é o que diste, ten que ser galega porque cada vez quedan menos festivais realmente que Claro. aposten por unha programación eminentemente galega. Entón, Claro, claro, e aparte quero dicir que podes e combinar é bo e necesario, non? Pero claro, non é o mismo pois se tes un 95% de bandas e fora e un 5% galegas, que ter igual pois un 60% de aquí, un 40% de fora, 70, quero dicir, ao final é un xeito tamén de, pois igual hai xente que ven ver as bandas e fora, non? E grazas a iso, pois vai ver bandas aquí que as pode coñecer, sí. E é un xeito pois de achegar tamén a cultura do país, non? Sí. E algo tamén moi interesante, non, que podedes contar aí é que tamén, alén destes concertos, tedes un concurso, non, de bandas emerxentes. Uf, sí, eso... Esa, buah, esa foi buah. Eso foi un pouco locura organizarnos como pudemos, porque eso era para abril. 25 de maio. 25 de maio. Tocounos o peor día que hubo de chuvia, pero chuvia sin parar, pechado a chover e non se pudo, fixemos o que pudemos alí uns par de concertos, pero o concurso en sí non se pudo facer. Entón, pois, un pouco para compensalos, é dicir, que non quede así sin ningún gañador, pero dixemos, mira, <laughs> pois tocan todos. <laughs> E así acabamos antes. Este ano, Claro. como pasou con prácticamente todo o que fixemos, viñámonos moi arriba porque era o terceiro concurso de bandas emerxentes que celebramos aquí, os anteriores foran tan só votación online, este ano decidimos Bueno, facer sí, claro. unhas eliminatorias online e que 5 ou 6 finalistas fixeran un concurso in situ onde se puidese votar e se decidise quen sería a Claro, banda claro. que completaría o cartaz. Non se puido votar, e dixemos, bueno, pois o máis xusto é que se non puideron tocar, que veñan todas ao festival. Así está, domingo 8 Sí. de setembro teremos as seis bandas finalistas: Amuevo, Pecha Cancela, Conducción Colérica, Zona Cero, Broken Rope, Broken Rope e Archivo Archivo Adxunto. Adxunto. Todos alí en Rianxo para pechar o Sí. Festival Rock in Rio. A ver, eu creo que foi o mellor que pudemos facer, a verdad. Sí, Pa eu eles. encantado. Sí. Que Ao non final chegou. é. outro día máis de programación. Ao que sí que teño a dúbida, quero dicir, son ese concurso bandas emerxentes, son bandas á zona ou en xeral de todo o país? Pois normalmente eran máis bandas da zona. A ver, ofrecéronse algúns de fora de Galicia, pero ao final por H ou por B non podían asistir. Pero sí que... Sí, a ver, da zona hai bastantes, por exemplo, Archivo de Asuntos, se non me equivoco, son de Muros. Conducción Colérica. Conducción Colérica son de Muros tamén. Pecha Cancela, Pecha Cancela son de Dodro. Son de Dodro. Despois Zona Cero son de Vigo, Amuevo Broken Rope é non caio. E Broken Rope é de Ferrol. E Broken Rope son de Ferrol. Sí. Igual nos estamos equivocando con algunha. máis ou menos, Pedimos perdón. Pero bueno, sí que este ano se expandiu un pouco. Nos anteriores eran máis Sí, bandas sí. Da zona, pois de Padrón, tal, e este ano sí que se presenta, é que se presentaba máis de 25 bandas. Sí, é eso. Entón, Claro, ostras. claro. Sí. Sí. E tamén un pouco pois para entrar xa ao que a programación, non? O cartaz deste ano, pois eso, pa xente que nos está a ver que pois non o coñece, non? Un pouco pois van facer eso, unha presentación así, pois por enriba un pouco pois que días van ser, que grupos hai, tamén que actividades hai, que eso é interesante, non? Porque eso, a xente que vaia non é só ir a concertos, vai haber moito máis. Entón, non sei se nos podes explicar eso un poquiño. Nada, comezaremos o venres, imos facer unha presentación así oficial a mañán con bueno, autoridades e xente que colabora co festival, pois Rei Zentolo, que son os que diseñaron o merchan, pasando pola Xunta, Diputación de Coruña, ta, ta, ta. E aí vamos presentar un proxecto que fixemos tamén na primavera, que era o que comentaba ela antes, o dos embaixadores, que, bueno, basicamente gravamos un disco. Gravamos un disco cas escolas, un pequeno EP cas escolas do concello. Cada escola enviaba pois 50 rapaces ou 30 rapaces e gravaban unha canción cun artista ou cunha artista galega de renome. Pois, por exemplo, o colexio do centro de Rianxo gravou con Pauliña, o instituto foron a Ordes a gravar ca xente de Dios que te criou, Ses veu a gravar co Colexio das Ados, que é unha das parroquias de Rianxo, e ca outra parroquia alá arriba en Taragoña, gravamos con Xurxo Souto, mítico Xurxo Souto dos Diplomáticos, e gravamos aí un tema, un original, un poema musicado dun poeta de aquí de Rianxo. E fixemos un pequeno EP que tamén se lanzaremos videoclips e imos presentar este mesmo venres, un pouco porque se nos retrasou algún prazo tal, pero nós queríamos ter lanzado xa fai moito porque estamos encantados Sí, esta quedou que a rapazada participase. Estamos super orgullosos diso, porque creemos que bueno, representa a nosa vontade de non só facer uns concertos, sino claro, de ser un elemento clave para a dinamización cultural do concello. Despois á tarde, para seguir con este tal, vamos a involucrar a varias asociacións de música tradicional da vila. Río de Anxo. Río de Anxo é un grupo, non é asociación, pero Buxaina, Fogo Fatuo, Fogo Fatuo e Vai de Roda. Con Río de Anxo van facer catro pasabares simultáneos polos diversos, por puntos do concello, por algún bar, tal, e un pasabares que confluirán todos na entrada do festival. Teremos aí unha hora e media de música tradicional que tamén sí, eso tamén ela é gaiteira, eu fun bailador, entón gústanos a música tradicional. Que é máis tamén que sea pola vila, que non sea no recinto claro solo, que a xente vexa que a xente para poida todo ver o mundo, que anime un pouco tamén toda a vila. Claro, isto é deslocalizado que bueno, creemos que é a forma de facer festivais porque bueno, hai que chamar a xente pa a cultura, pero hai que levarlle a cultura á xente tamén, e por R ou por R ou por xo vamos chegar alá. Ademais que a xente de Rianxo, que E a xente de habendo Rianxo, todas as asociacións que hai que aproveitar. Creo que son sobre 60 ou 70 participantes, músicos e músicas, Sí, que só de xente rianxeira para tocar, que é algo que nos gusta, involucrar a xente de aquí. Despois Claro. comezaremos cos concertos, que comezarán, non me lembro, 7:45. 7:45, comeza SES, despois segue Auxili, desde o País Valenciá, despois continúa Caótico, desde Araba, e despois vai Alameda do Souna. Nos intermedios vai la Duende Neta, a velliña, a nosa forjalla favorita, e tamén pechará o festival aí cunha pequena sesión, para que a xente que queira quedar hasta máis tarde, que non teña problema, que a rave xa montamos nós. E ao día seguinte, nada, comezamos ben cedo pola mañá, ás 12:30 temos a primeira sesión vermú, será na Sí, Praza aí. da Martela, tamén un escenario diferente para seguir deslocalizando un pouco En aberto, todo claro, isto, eso en en aberto, que hai xente preguntando, estas sesións vermú? Sí, son en Sí, aberto, porque tamén a cultura entendemos que hai que pagala, pero non temos problema en facela gratuita por momentos. E serán dúas sesións vermús consecutivas, os Vacalouras e Manolio Zop. Despois A unha reventalo. casi. Despois que a xente vai a comer, dormir unha sesta, porque ás 4 empezamos de volta, temos un evento de freestyle en galego que organiza Ceiba Rimas, que é a primeira organización, a primeira asociación que organiza este tipo de eventos para improvisar rap en galego. E será Bueno, é unha semifinal, non? É un evento clasificatorio. Claro, clasificatorio. Certo. Eles van ter a súa gala final o 12 de outubro en Pontevedra e aquí a xente que se anote, que a inscripción é totalmente gratuita, pode gañar un premio económico e a clasificación directa creo que é pa oitavos ou pa cuartos, non sei exactamente, pero creo que é pa oitavos. Román, si está por aí, que me tira das orellas. E despois xa comezamos con outro evento deslocalizado que é un pasarrúas da Loubán, que percorrerá as rúas de Rianxo tamén para ir levando a xente cara ao recinto. Isto comeza ás 6 e remata tamén á hora do comezo dos concertos no recinto principal. E o segundo día comeza Pauliña, segue Mondra, a continuación La Matumbá, Dios que te criu, e pechan a xente de Escavideán, cos todos os intermedios amenizados desta volta por Brasica Rapa, a primeira brass band galega formada 100% por mulleres. Xa viñeron antes, xa viñeron antes, aquí son queridas. E nada, dan moitísima caña, van estar alí a pé de rúa para reventarlle as orellas á xente se fai falta, que se espabilen, que non baixen a garda, que a festa segue e para rematar volverá aí a Velliña, a nosa duende neta, a poñer o broche final ao sábado. Ao día seguinte estamos organizando aí unha proxección audiovisual dun documental precisamente dos Escavideán. Tiñamos pensado facer unha presentación literaria, pero por problemas persoais da escritora non puidemos artellalo para esta volta quedamos con pena porque iba a ser unha presentación literaria amenizada con música, con tipo faladoiro, non puido ser desta volta, pero intentaremos organizar máis cousiñas ao longo do inverno, que o inverno na Galicia é longo e hai moito que facer. Entón faremos esa presentación do documental de Escavideán pola mañá, tamén con faladoiro amenizado por eles, que van comentar o documental, e despois pasamos directamente á sesión vermú, que non sei a orde, pero se non me equivoco pecha cancela archivo adxunto ou ao revés, e despois seguen Broken Rope, Conducción Colérica, Amoevo e Zona Cero, e aí acaba realmente o Rock in Rían, pero bueno, non acaba a festa tardiño. porque en Rianxo estamos mal da cabeza. Entón, aí vamos a acender o facho guadalupeiro. Como é ano de Xogos Olímpicos, e nós temos aí unha moi que nos dá moito orgullo a representación de Adrián Mosquera, que está agora nos Xogos Paralímpicos representando a Vila Rianxeira. Vamos facer durante a semana, para conectar cas festas da Guadalupe, un pouco levar o facho por todas as parroquias de Rianxo, hasta o chupitazo. Hasta o día do chupitazo, que comezará a Guadalupe, e dá o pregón, e o pregoneiro vai ser o noso ben querido Adrián Mosquera. Porque nós sí que nos queríamos separar da Guadalupe para poder facer un evento máis, pero moitos seguimos na Guadalupe, todos celebramos a Guadalupe como a tolos, sempre nos botou unha man enorme desde a Asociación A Moreniña, que son quen organiza a Guadalupe, pois que hai que poñer un equipo de son, aí están, que hai que poñer unha carpa, aí están. De feito, que salváronos no das no das emerxentes, no das emerxentes e botando consellos para cuadros eléctricos e pa mil cousiñas máis durante todos estes anos, e seguirán facendo porque son xente cun corazón enorme. Entón, aí en Rianxo, como se di, pa ano 15 días, que a Guadalupe dura 8, e hai a petición de que dure 15. Ah, sí, hoxe. Este ano vamos a intentar. Entón empezamos co Rock in Rían a semana antes e seguimos hasta o 20 de setembro con festa no Concello de Barbanza. Ata aí, que non é pouco, eh? E agora que está toda a xente convencidísima, dúas preguntas. A primeira é onde poden comprar as entradas, non? E a segunda é si hai posibilidade de acampada tamén. Sí, o sea, O enlace O enlace está nas nosas redes nas nosas redes sociais está o enlace, pero bueno, aí xa directamente, www.festivalrockenria.gal é a nosa web, está alí. Xa te Se buscades Rock in Ria no Google tampouco vai haber problema. E se non en Wowtic, que é a empresa que nos está botando unha man co tema da venda, porque é un tema peliagudo, en wowtic.es tamén están alí as nosas, buscades o evento e tamén aparecen alí. E se é a última hora, taquilla. Nós estamos, vai estar aberto a todas horas. A taquilla. Dende que estén os concertos, podes comprar a entrada cando queiras. En físico non hai problema ningún. E a acampada está alí a canto está? 200 metros. 200 metros ou así, é libre. É libre, quen queira que veña, non hai problema ningún, non hai restriccións, que só ves para un día, ves ese día e recolles, que non pagaches pola acampada, fixeches ben, porque é gratuita. Que só queres vir aos concertos en aberto, pois é unha pena porque te vas perder bos concertos no recinto, pero tamén tes oportunidade de acampar alí. E con baños, con duchas e con, bueno, con moi perto do centro da vila, de bares, de sitios para ir da praia, de onde queiras ben localizadiña a acampada. E tamén, por outra parte, non, imaxinade, pois a xente que polo que sexa non poida asistir, ten xeito de poder colaborar co festival, xa sexa, pois eso, con material ou algo semellante. Sí, eso por suposto. Por exemplo, eu agora estou facendo aquí un pouco de spam. Sí, merchan tamén temos. Temos merchandising que foi diseñado polos compañeros e compañeiras de Rei Zentolo. É increíble, un... Sí, é verdad. Bonito, bonito, é espectacular, está todo nas nosas redes sociais, si é falarnos ao correo ou sí, tamén polo ás redes sociais, non hai ningún problema, nós reservamos, apartamos e eso sería xa unha axuda imensa. Temos eso. Esta camiseta de fútbol é unha edición especial desta sí que hai deste poucas. ano, hai bastante poucas e sobre todo xa se foron vendendo bastante en prevenda. Temos un par de camisetas máis, temos un suadoiro quentiño pa o inverno e temos chapas, tres modelos diferentes de chapas do Rock in Ria e é iso, eso tamén é unha axuda imensa para o festival. Así non, nos eventos que fagamos, que veñan despois. Claro, porque nós ao final traballamos todo o ano, temos máis. Agostos, samaíns, fin de ano, entroidos, festas na praia, bandas emerxentes, facemos mil todo cousas gratis, eso sí. É todo aberto, que a xente veña. Sí, eso era o que vos iba a preguntar, non quero dicir que non queda aquí nesta data, non, sino que tamén facedes actividades todo o ano. No, claro, o sea, tamén obviamente precisamos facer festas para nós levar o festival máis alá, pero aparte de eso, para que xa o inverno en Galicia é complicado, nunha vila como a nosa tampouco é que teñamos moitas discotecas nin nada así grande, entón, pois para que tamén quede un pouco a festa en Rianxo poder facer cando hai eventos así, por exemplo, o Entroido en Rianxo, verdad que está moi guai, porque ademais poñemos temáticas, facemos bingo musical, que máis, facemos sorteos, facemos concursos de disfraces, pois facemos un pouco de todo, entón aí a xente sí que se anima moito, no fin de ano tamén nos gusta que a xente quede en Rianxo, que non se vai aí a meter nunha discoteca é que non colla o coche, é que non colla o coche, sabes? Que entón, hai uns anos a xente marchaba un pouco calcada claro co coche e agora ven a xente calcada de fora ao fin de ano en Rianxo. Entón temos alí, facemos unha carpiña no campo, ven a xente, facemos as nosas gominolas como se foran as uvas ás 3 da mañá. E a xente queda hasta os churros pola mañán, que se vai sempre a tomar chocolate quente, tense feito, cotillón, claro pinchada durante toda a noite. E cando teñamos posibilidade de facer máis, pois canto máis mellor, a verdad. Temos un par de ideas para este inverno que creo que vamos levar a cabo e van funcionar ben. Pero bueno, eso, revitalizar un pouco a vida no rural que hai que pelexala, que Bueno, tamén facemos en Guadalupe. En a Guadalupe. Na Guadalupe temos un día que é o día das Guadalupeñas, que son as peñas de Rianxo, que tamén organizamos, facemos xogos por peñas pola mañán, despois arriba subimos, poñemos DJ para a xente, entón pois intentar Sí, facemos un xantar popular, charanga, facemos charanga polas rúas de Rianxo, un grupo xusto despois así para o café e engancha ca noite, e ese día, o día de Guadalupeñas, tamén é sí tamén é culpa nosa, digamos, así. Mira, din por aquí que opinades de Petxa Cancela. Que son eso é genial. Que son increíbles. Que locura, eh. Mi madriña. Aparte que foi desde o primeiro momento, porque claro que puxemos unha destas enquisas en Instagram de que grupos che gustaría ver no Rock in Ria e de repente empezan a chegar. Pecha cancela, pecha cancela, pecha cancela, pecha cancela. Todos en bucle. A xente. Pois non che minto si había 50 Sí. persoas pedindo a Pecha Cancela. Bueno, en maio tocaron e flipamos, a verdad, porque ademais son rapaces moi novos. Moi novos. Eu Con moitísimo flipei, talento. porque, sí, Ah. moi ben. E ademais animaron moitísimo a xente, estaban todos a tope. Xente, Entón xa temos ganas de velos outra vez, a verdad. Apaga radio. E tamén, bueno, xa para rematar, non, animar a xente pois a que poida bueno, asistir a este festival, non, mercar as entradas, o material, colaborar un pouquiño, está todo nas vosas redes sociais, na vosa páxina web. Tamén mediante Orgullo Galego poden acceder a todo o que tedes, non? Pero un pouco así como conclusión, non, quería preguntarvos, pois, quero dicir, Rock in Rian, eso non é algo máis o que un festival de música, festival popular, como dicides vos, non construído dende abaixo, non? E todo no, digamos, no medio de cada vez máis eso, macrofestivais, moitos máis festivais que moitas veces, bueno, son semellantes entre eles, non? Cos grupos, o estilo, etcétera, non? Sen embargo, vos facedes algo radicalmente distinto aos demais, que tamén pode ser, non? Algo positivo, un signo identificativo, non? De que sodes distintos a moitos outros. Entón, un pouco eso, como facedes, claro, pois para poder manter en pé algo así, eso, no medio de un boom de macrofestivais que ademais, macrofestivais que teñen efectivamente, non, pois moitísimo apoio mediático e institucional cada ano, non? Pois un pouco sobrevivindo como podemos, tirando da xente que pois que pensa un poquiño tamén como a nós, que hai moita xente que tamén, por exemplo, de nós de ir aos festis, que conocemos moita xente deses festis, e de repente din, mi mae, que isto convirteuse nalgo que antes non pensaría que sería así, sabes? Claro. Entón un pouco intentar cambiar eso, intentar facer un pouco algo diferente, e desa xente que é como a nós, que os conocemos, que nos dá moita pena moitos festis aos que íbamos a mellor hora, en plan, Desaparecer. desapareceron. Entón, intentamos tamén axudar entre nós, entre festis como os nosos. Sí. Tirar un pouco de eso. E despois que contamos con moitos apoios, porque Bueno, sí. isto é imposible facelo sin apoios. O primeiro, o máis obvio, é a xente que merca a entrada e que apoia o festival, vindo ao festival, tanto este ano como os anos que foi gratuito, a xente que comprou o merchan, a xente que veu a dar tío, festivalón, mola que flipas. Vale, eso axuda, eso Sí, sí. é a base, porque se non hai xente no festival non ten sentido montalo. Tampouco nos Claro. podemos esquecer, bueno, de xente un pouco como a ti que apoia o festival de outras moitas maneiras que Claro. os colaboradores e patrocinadores, pois dende a Xunta de Galiza, a Deputación da Deputación. Coruña, Mahou, o noso, a nosa, un dos nosos apoios este ano, Barceló aínda non anunciamos, pero tamén se meteron no tarro, el Membrillo Estudio, Bandín Audio, Moreniña, o Concello de Rianxo, Os estabelecementos Rei todos Zentolo, de aquí. o 90% dos estabelecementos de Rianxo. Ao final, isto é un proxecto colectivo e si Claro. non arrima o ombro todo o mundo é totalmente imposible. Entón, a toda esa xente aproveito, non sei canta estará por aquí, imagino que da Xunta non haberá moitos, pero si hai, gracias, porque toda a xente que está aí patrocinando e colaborando co Rock in Rian e sobre todo asistindo e en redes sociais, mola o meu cartel. É que iso é un alivio pa nós, ver Sí. que alguén responde, sabes? É que alguén Sí. te importa e lle interesa, é en plan, vale, pois non estamos solos, estamos Sí. facendo algo que lle gusta á xente, pois iso é o máis importante, é que nos apoien todo o que poidan, a verdad. Sí. Nunca vai Ao final ser tamén as redes sociais son un apoio. Eu, de feito, outro día sorprendeume, non? Porque unha das publicacións que fixemos contestou a historia, non? Unha persoa que dicía que levaba, que era da zona de Rianxo, levaba casi 60 anos na Argentina e que lle facía, sabe, que lle facía ilusión ver cousas non, da súa vila e todo iso e sempre Sí, eso, é curioso, non? Sí, home, porque Sí, sí. a máis xente Como? así. Sí, Envíame sí. mensaxe, un pantallazo, que esa Sí, fama, sí. É que, ao final, Sí, é sí, iso, sí, sí. Esquécesenos Rianxo como un... É que o apoio que che dá simplemente que queiras facer algo en Rianxo é increíble, porque Rianxo, nós é que somos super chauvinistas pa isto, non valemos. Non valemos, porque é que ao final é unha vila na que podes tirar de que aquí naceu Castelao, Manuel Antonio, Rafael Dieste, Xa. que hai 400 trillóns de músicos e músicas Sí. picados por aí, que hai pois artistas como Nove Noel, que foi o que nos diseñou o cartaz este ano, que hai poetas, que hai escritores, que hai xente de teatro, xente de música tradicional, que hai xente que simplemente lle gusta consumir a cultura. Sí. Claro. Entón, de Rianxo estamos moi orgullosos e tamén é un gran apoio que nos tocase facelo. Sí, a verdad. Pois sí. E a xente que si non está convencida ao 100% animala tamén, porque tamén poden ir ao festival e aproveitar pa comer empanada de berberechos alí. Sí. Aquí cómese moi ben. Claro, aproveitar pa comer Ouviños de Rianxo. Que pipen as nosas caras e veñan a preguntar onde ir comelas, porque temos un par de recomendacións sí, que... Sí. Uf. Sí, Por eso non van pasar fame aquí. A mí a xente sempre que me pregunta, eu que vou moito a comer a Rianxo, sempre digo a comer a empanada de berberecho con concha, claro, que sí. eso é tal, de xouvas, aí, bueno, aí de todo, para comer. Entón tamén é unha boa opción, non? Ver a música e ir de ruta gastronómica pola vila tamén é sí. outra opción, non? Sí, a ver, hai bares e restaurantes aquí moi bons, a verdad. De feito, no verán hai algúns que queres ir. Ya, sí. é imposible, non hai forma. Claro, entón, claro. Mellor, home. Mellor, sí. sí, home, Eso sí. señal. Nós xa nos quedaremos con eles no inverno. Sí. Pois sí. Nada máis, pola miña parte, deixámolo aquí, como digo, animar a xente a que bueno, visite as redes o Rock in Rian e a asistir ao festival. A conversa, sobre todo pa xente que entrou ao final, mañá pola mañá xa estará subida, por se queredes escoitar dende o comezo, e nada, desexarvos moita sorte, parabenizarvos polo traballo, porque ao final isto é tamén é traballo, non, de visibilización da lingua, da cultura, etcétera, non? E que ogallá vaya moi ben e que teña moitísimas máis edicións, non? Está, lume. Sí. Pois moitísimas grazas, Borxa. Gracias. Imos falando, vémonos sí, vémonos no fin de vémonos semana. o venres. Seguro que sí, seguro que sí. Graciñas. Muchas gracias. Chao, chao. Apertas, chao, chao, chao. Bueno, nada, bueno, agardo que vos interesase moito. A verdad que é unha programación moi boa e que eu creo que é perfecta, non? Xa pa esta case fin de verán, non? Nunha vila que tamén se vades ao festival, tedes moitísimo para coñecer a nivel cultural, todo relacionado eso con Castelao, e moitísimo máis. E nada, como digo, mañá poderedes escoitar todo. Nas nosas redes sociais vades seguir tendo estes días tamén máis publicacións do Rock in Rian. Tedes un post de hoxe no que fala Isés, non? Pois animando a xente a asistir. E nada máis, darvos as grazas por estar aí, seguimos en contacto, seguir as nosas redes sociais porque pronto anunciaremos novas conversas xa para o mes de outubro. Graciñas, chao, boa noite.